nesta fermosa Casa Escola de Goiriz. Quero comezar agradecendo a noso anfitrión, a Valentín Sanjurjo, a vosso veciño, que creo que agradece esta agarimosa Casa Escola chea de xente de amigos que te acompañan no día de hoxe, e sobre todo para recibirnos todos vos tan agarimosamente na presentación, bueno, pois deste poemario Cousas contadas de outro xeito. Agradezco tamén, por suposto, dar as gracias ao secretario e compañeiro, secretario xeral de Política Lingüística, a Valentín, por acercarse á nosa parroquia, aquí a Goiriz, e por colaborar con este poemario, para que este poemario, sobre todo, se faiga realidade. O bon, faz esperar, pero xa o temos aquí, Valentín. Para profundizar na presentación, que mellor que o noso anfitrión, que mellor que o noso veciño, para que nos deleite e para que nos conte en profundidade este poemario, que vos aconsello que leades con detención, porque creo que merece moito a pena, e sobre todo, que mellor que acompañar un poemario de boa música. A miña esquerda acompáñanos tamén Manuel Couto, que agradezco moitísimo que nos deleite coa súa fermosa música. Cando realmente se cruzan os poemarios, a poesía coa música, o resultado sempre é o que ven sendo que todos coñecemos como Galicia Calidad. Así que moitísimas gracias a todos vos pola vosa presencia, por acompañar a Valentín Sanjurjo neste gran poemario, neste segundo relatos que nos acompañan no día de hoxe, e sobre todo gracias a vos pola vosa presencia. Creo que lle dou a palabra ao meu compañeiro secretario xeral de Política Lingüística, na que agradezco enormemente que se trasladase no día de hoxe para acompañarnos. Moi boa tarde a todas. Eu feliz por estar aquí en Goiriz. Certo é que nun acto que tiña que ser realizado xa hai tempo, pero bueno, tuvo que ser adiado por varias cousas, buscando un día apacible como hoxe para estar con todos vos, porque queríamos presentar un poemario que desde a primeira vez que me falou dela, a miña amiga de hai tempo, como ela acaba de decir, compañeira en tarefas de goberno, directora xeral das Relacións Parlamentarias, Sandra, pois un poemario que desde que chegou ás miñas mans vi que é un poemario distinto. Hoxe estamos ante a presentación dun libro distinto. Bueno, en primeiro lugar, porque estamos presentando a presentación dun libro con dous Valentíns sentados á mesa. Isto, a mí que me toca presentar moitos libros, non é nada frecuente, atopar tanto Valentín por metro cuadrado. Pero esta feliz concomitancia fai que teñamos que destacar un libro que fala moitísimo de cousas daqui e cousas que o seu autor, Valentín Sanjurjo, extrae daqui, da súa realidade que o rodea, de Goiriz, de Vilalba, pero que son de aplicación en calquera lugar de Galicia. Porque en realidade extrae da realidade que o impregna e que o rodea, extrae valores que teñen que ver ca natureza, coa sociedade, cos veciños, cos animais que o rodean. É moi importante a presenza de animais no seu entorno, é como aprende deles, do xabaril, do carrizo, do cabalo, da vaca. E todo iso que nos fai estar primeiro ante un libro moi galego, escrito nun galego moi original, moi auténtico. E Valentín o que fai é xogar con esa versificación, xogar con esa composición para recrear un mundo propio, que é o que el nos ofrece nun libro no que o seu propio título nos di a intención do seu autor. Isto pasa moi poucas veces. Moitas veces os autores con un título intentan que logo nos develemos o seu significado. Este libro non, explícanos moi clarillo do principio. Son cousas contadas de outro xeito. Son cousas que seguramente nós temos vivido, ou temos oído falar delas, ou temos a experiencia de poderas ter observado nós mesmos, pero Valentín Sanjurjo aquí conta de unha forma distinta. Conta de unha forma, primeiro, en forma de verso, de unha forma poética, de unha forma, por tanto, artística, de unha forma que a veces parece case cantada, pero, por outro lado, as súas historias sempre desprenden unha aprendizaxe. Ao final de todos os versos, ao final dos seus poemas, facemos unha imaxe que
que moitas veces pode coincidir ca del, outras veces non, unha imaxe do que ele está querendo decir, porque case sempre nos quere transmitir algo, unha mensaxe, unha aprendizaxe, unha experiencia de algo realizado de forma máis ou menos acertada ou máis ou menos errónea, pero en todo caso expónos unha realidade como tal como ela ve. Iso é moi bonito no autor, porque para un autor facer isto é case como espirse diante da xente, é dicir, o que estás pensando, o que che gusta, o que non che gusta, como estás observando a realidade no teu entorno. E por iso me gustou este libro desde o principio, porque son cousas contadas de outro xeito. Eu creo que nun lugar tan fermoso como este, como esta casa habanera, esta escola habanera, que tanto di de vos, tanto di tamén que a teñades tan cuidada, tan arranxada, e ver así bonita, e tanto... Terei que dicirvos algo. Boas tardes a todos e a todas. Benvidos aquí a nosa escola habanera. É para min unha honra a vosa presenza, contar ca vosa presenza, o cal teño que agradecer en primeiro lugar aos representantes da Xunta de Galicia, Valentín García Gómez, secretario xeral de Política da Lingua, a Sandra Vázquez Domínguez, directora xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias, a Arturo Gómez Mato polo seu traballo desinteresado de diseño, maquetación, cuberta e corrección. Tamén facer extenso o agradecemento ao Concello de Vilalba e a Liga Santa Vallesa pola súa colaboración no préstamo de parte das cadeiras que aquí temos. A Manolo Couto, un artista recoñecido no mundo da verbena que formou parte de varias orquestras e grupos musicais de primeira lingua, tamén coñecido como o Manolo Escobar galego. Está hoxe con nós para ofrecernos unha escolma do que sabe facer musicalmente e presentarnos o seu 8º disco. Quero dicir que o 8º disco é familiarmente é familia numerosa xa, o disco de Manolo, xa son 8. A todos vos, veciños e amigos, por arrouparme neste acto tan importante e a vez sinxelo. Síntome emocionado polo apoio recibido, pero tamén, como dio dito, é de ser ben nacidos, ser agradecidos. Polo tanto, moitísimas gracias de corazón. Despois da presentación das persoas que nos atopamos nesta mesa, cedolle tiña aquí o guión un pouco trastocado. Non iba a falar primeiro Sandra, falou Sandra, entón ben, ao remate da miña exposición da obra literaria daremos paso a Manolo Couto para que nos amenice co seu bo facer e presentar este novo traballo escolar. Teño que decir que é o segundo traballo literario despois de editar o meu primeiro no 2017, Poemas da miña colleita, que tivo unha boa acollida e xa se fixeron 500 e están prácticamente esgotados. Están repartidos por toda a xeografía galega e algúns incluso fora. Temos tamén nos centros galegos de Madrid, etc. E como non, vos preguntaredevos por que falo do meu libro anterior. Pois é como o pai que ten 2 fillos e lles quere ben os 2. Pois este é o meu caso. Para min ten os seus encantos tanto un como o outro. Cousas contadas de outro xeito é unha obra escrita na cociña de leña, a lume lento, que se fai como un bon cocido ou un bon caldo, contando a través da poesía, noticias, nalgúns casos utilizando a retranca galega, con reivindicacións do noso rural, cambios que aconteceron no paso do tempo, sucesos, desgrazas, tendo en conta os animais, a fauna salvaxe, o carrizo, que é o páxaro máis pequeno que temos aquí na nosa comarca, as festas,
o Xacobeo 2021-22 que tivo a ben a Xunta de Galicia facer 2 anos seguidos debido á pandemia as 4 estacións do ano, primavera, verán, outono e inverno, os nosos maiores, en especial a nosa xente e a nosa fala. Sin esquecer o coronavirus que tanto nos cambiou nas nosas vidas. Lembrando aqueles oficios tristemente desaparecidos na nosa parroquia como foron o de Zoqueiro, que foi o último foi Pedro Ares Pico, que é o do Caseiro, o zapateiro Jesús Pernas Pardo, Jesús do Zapateiro, que ainda o temos entre nós con 103 anos. O capador Serafín Dispalia, que desenvolveu o seu traballo pola Terra Chá, e tivemos a gran sorte de contar tamén cunha figura destacada da canción que fai pouco nos deixou. Ao longo do ancho de todo o ancho de xeografía galega, estou a falar de Pepe Rivas, que supoño que nos estará amenizando co seu bo facer alá onde estou. Os poemas que escribín, preto de 80, para esta obra son de colleita propia, polo tanto, inéditos. No primeiro libro, quixen que a portada fora a casa onde nacín e onde vivo. Neste que estamos a presentar hoxe, decidín que a portada fora a última morada, o cemiterio de Goiriz. Unha obra de arte en pedra, feita a gran maioría polos canteiros da parroquia de Román, os Carboeiros. É de estilo neogótico do século XVIII, dado que está no camiño norte e admirado por moitos peregrinos do mundo inteiro. Xa no interior do libro, para dar paso ao prólogo, a continuación os poemas quixen deixar un selo moi personal, o picaporte da entrada da casa onde vivo. A calle engadín 2 palabras: podes abrir, neste caso, o libro. O primeiro poema está dedicado á escola habanera na que nos atopamos, e para rematar quixen que fora unha homenaxe a unha das panaderías de máis sona da comarca, a panadería de Bartiñán, que como agradecemento quiso doar unhos petiscos para que disfrutáramos do seu bo facer. Iso ao final. Quixera falar un pouco do que é para mí a poesía. A poesía en galego. Pois considero que é unha maneira de exercitar a mente ao escribir e facer unha cadea na memoria dos lectores e a vez que tamén facemos patria, facemos familia no ámbito da cultura social. Tamén amigos, que se non fora pola poesía, a lo mellor non nos coñeceríamos. Seguramente que para os asidos escritores lle será doado sacar adiante un libro. Para min non é tanto. Primeiro ten que haber un momento de inspiración, despois plasmalo nun borrador, a continuación retocar, cambiar cousas, correxir, bautizar cada poema según o tema ao que vai dedicado e organizar e darlle forma despois de maquetado, portada, contraportada, etc. etc. A poesía, dentro do meu punto de vista, nace na terra, pero como calquera planta debemos de cuidala. E para rematar, quixera facelo con un poema dedicado á escola, na que vai incluído no libro porque foi unha ocorrencia de onte pola tarde, que bauticei o título A miña escola. Pero antes, creo que me teñen algo preparado uns pequenos que considero como de familia. Sara, Diego e Ovidio. Decidímonos con un aplauso que Poñelles o micro para que se escoiten. O inverno. Volve o tempo de antaño. Xa chegou a invernía. Soa o vento entre as lousas. Hai que acender a cocina.
Estelas de carballo duro, está na lareira a arder, sae fume da chimenea, despois de brasa e cinza ser. Chove na noite escura, van abrindo os mananciais, despois da seca do verán, a herba volve a medrar. O río Miño verte fora, os afluentes tamén, despois irán baixando ao parar de chover. Xa vai revendo a noite, e medrando o día, vamos cara a primavera, xa pasou Santa Lucía, asomou o fucín a neve, no alto do xistral, pero logo se marchou, non sei cando volverá. Veñen xeadas doentes, hai que pechar o cuxigo, para que a friaxe non entre, temos que estar ao abrigo. As ervas están engurradas, as follas ruxen no chan, vemos vidros de auga que o sol derreterá. Teixa. Estaba Teixa facendo no medio da combarela, mirando a un lado e ao outro, pensando que será ela. Vese que ten cintura, a soerar e fai media. Menos mal que acompaña unha pequena becerra. Logo te deixarei que me vou facendo ella, inda que ti es nova, segas cintura na aldea. A última do rebaño deste barrio labrego, que por falta de xante está quedando baleiro. O caízo. Non, a vela de Toxos se pousa por un paxariño. De longe non se aprecia. De cerca é un caízo. Levaba ervas no pico para facer o seu niño redondiño, cun burato mesturado con carquizo. O abrigo dun balado pasará desapercibido nun toxo ou silveiro, ou na calla dun acibro. Ali poñerá os ovos e daralles calorciño. Sairá unha niñada de pequenos paxariños. Ben, pois, eu creo que isto é o futuro da poesía. Sobran palabras. Entonces, o título deste poema que escribín onte pola tarde, e bauticei co título A miña escola. Pois, podía ser unha escola calquera, pero é a escola de poesía. Se lle contamos aos novos as pelurias que pasamos para aprender a ler na escola que estamos. Facíamos longas distancias para chegar ao colexio, coa mochila e os libros e a lección no pensamento. Moitas veces mollado, cada vez que chovía, polas corredoiras loitando que invernía, con un mestre preparado, atendendo a demanda de xente da nosa aldea que tanto necesitaba. Os cativos por un lado, as cativas polo outro, e no recreo nos juntábamos para xogar un pouco. Os de lonxe ali quedábamos para comer un bocado, un curruchiño de pan, tamén algo de compango. A xornada era partida e volvíamos de tarde para aproveitar o tempo nesta escola de antes. O alumno repetía, tamén memorizaba as faltas de ortografía, a lección ou a tabla. Daqui saíron talentos que destacaron na vida, mestres, profesores, enxeneiros, policías, dende Santradao, Fabás ou Bidueiros, Santa Comba, Mamua ou Acibeiro. Eran longas travesías por corredoiras ou carreiros, onde a Santa Compaña de noite metía medo. Outros eran de cerca, tiñan outras ventaxas. Comían ao quente na lareira ou na casa. Quixera decir que a música e a poesía é música. Por iso quixemos facer esta presentación da man de Manolo Couto como autor da letra e música do disco que hoxe temos a sorte de contar e de ter con nós. Manolo
e eu nos coñecemos a través da música e unimos de por vida. Xunto coa poesía fixemos un tándem de amizade que desinteresadamente, cando lle propuxen facer a presentación conxunta, non foi capaz de decir que non. Xa que a música e a poesía poden ir da man e levarse ben. Manolo é a segunda vez que acode aquí para deleitarnos ca súa voz, e o seu vou facer. E xa para ir rematando e non aburrir demasiado con discursos longos, novamente, non me canso de agradecer o voso apoio e calor humano e dicir gracias, gracias, moitas gracias. Tampouco non me canso de dicir que como recomendación que os libros son como os paracaídas. Se non se abren, non serven para nada. Pero tamén pedirlle á Asociación de Veciños de Goiriz que este acto de promoción da poesía teña en conta e que lle dedique unha data á poesía para que os nenos e nenas podan escribir e presentar os seus traballos e facer unha xornada de promoción da cultura do noso rural, sempre co apoio dos organismos públicos, e aproveitar que os escritores, noveles e aficionados á poesía teñamos un oco para dar a coñecer os nosos humildes traballos que non deixan de ter a súa importancia. Despois de rematar a exposición musical e a súa presentación, Manolo Couto, teremos un refrixerio mentres asinamos os libros e discos aquilo que o desexe. Tamén quero facer un recordo, un agradecemento aquí a este señor José María, que tivo a ben estar hoxe aquí dende a Coruña, co tempo xa que impedía que saliera da casa, e dixo que tempo fai por Goiriz. Non canta o sol, pero esperamos que venga a xente, e que o temos. Entón, un agradecemento público para el, que quedará un pouco na lembranza do que fixemos hoxe aquí e nos juntamos todos. Tamén quería decir que a continuación de Manolo, pois tamén hai uns músicos que me queren dar aí unha sorpresa. Entonces, cando Manolo faiga a súa presentación, polo medio, máis ou menos, pois farán un acto. Que ninguén marche. E despois tamén repartiremos os libros. Os libros trataremos de que non leve cada un o seu. Non sei se hai, digo, porque para chegar a máis xente que ao mellor nunha casa, ao mellor un libro ou dous, así podemos repartirlos mellor. E tamén Manolo ten os seus CDs á venta a un precio de saldo no diel, e levará o traballo o que non queira levar para a súa casa, e nada máis. Quedan con Manolo Couto e despois ca actuación de xente esta de NET, da Asociación de NET. Moitas gracias. Tengo que decir que darvos as gracias a todos e a todas, porque realmente eu agora ceder a palabra a Manolo, pero vexo que hai xente de Guitriz, que hai xente de Abadín, que hai xente de lonxe, de casi todas as parroquias do Concello de Vilalba, e eu creo que síntome satisfeito, orgulloso, e teño que darvos as gracias moitas veces. Yes.
Coruña la ciudad más hermosa de Galicia, con sus playas y su mar y sus mujeres bonitas, con su torre y su castillo y su paseo marítimo, sus tabernas de buen vino, con su puerto y su obelisco. De Coruña no me voy, aunque me dieran millones, sin Coruña nada soy. Aquí tengo mis amores, Coruña no me voy. Es mi ciudad herculina, con su lluvia y con su sol, la más hermosa y divina. ¡Viva la Coruña! ¡Un aplauso! ¡Qué bonita esta canción! Coruña de Galicia. Es Coruña la ciudad por la que siempre camino, donde se respira paz y es feliz el peregrino, donde se canta en el bar en compañía de amigos, donde se disfruta más con su vino y su marisco. De Coruña no me voy, aunque me quieran millones, sin Coruña nada soy. Aquí tengo mis amores, de Coruña no me voy. Es mi ciudad herculina, con su lluvia y con su sol, la más hermosa y divina. De Coruña no me voy, aunque me dieran millones, sin Coruña nada soy. Allí tengo mis amores, de Coruña no me voy. Es mi ciudad herculina, con su lluvia y con su sol, la más hermosa y divina. Con su lluvia y con su sol, la más hermosa y divina. Bueno, que no se cele. Gracias. Vamos a ver. Palmas, poderes bater. El fuego nos abraza, no podemos detenerlo, nos arde el monte y la casa, donde vamos a meternos. Será la mano maldita de un ser humano y malvado, alguien que no ama la vida, mejor tenerlo enterrado. En la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. En la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. ¡Qué verdad! ¡Qué bonito! Esos montes, esos leiros que nuestros viejos sembraron, esas fuentes, esos ríos y el cielo azul en verano. Herencia que a nuestros hijos dejamos contaminada por esa mano maldita, por esa gente malvada. En
la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. En la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. Así animamos o cantante. En la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. En la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. En la tierra arden los montes, en el mar mueren los peces. Si no cambiamos los hombres, el mundo desaparece. El perrito. Esa cuerda que nunca. Animal noble y sincero que supera al ser humano en amor y sentimiento, en ternura y desenfado. El que nunca te abandona, el que siempre te ha gustado, llévalo como mascota y es mejor que un ser humano. El perro, animal noble y sincero, el que nunca te abandona, es tu mejor compañero. El perro es mejor que las personas, cuando le das tu cariño, siempre respetas tu dueño. ¡Qué alegría a todos! ¡Que todos palmas o final! Animal que tanto quieres, pero que un día abandonas, solo se va por la calle llorando por tu persona. Y si puedes encontrarlo, aunque pase mucho tiempo, él no ha podido olvidarte, siempre te sigue queriendo. El perro, animal noble y sincero, el que nunca te abandona, es tu mejor compañero. El perro es mejor que las personas, cuando le das tu cariño, siempre respeta a su dueño. El perro, animal noble y sincero, el que nunca te abandona, es tu mejor compañero. El perro es mejor que las personas, cuando le das tu cariño, siempre respeta a su dueño. Eso, ahora palmas. La música con orquesta palma. El perro, animal noble y sincero, el que nunca te abandona y es tu mejor compañero. El perro es mejor que las personas, cuando le das tu cariño, siempre respeta a su dueño. El perro, animal noble y sincero, el que nunca te abandona y es tu mejor compañero. El perro es mejor que las personas, cuando le das tu cariño, siempre respeta a su dueño. Un par de temas dedicados a Galicia, venga. ¡Qué bonita esta palma! Galicia, que grande eres, terra de montes e de ríos, que van cheos, que na inmensidade se perden,
Galicia, que hermosa eres, canto brilla o sol nos montes, canto traballan teus soles, canto chove, canto neve. Pero, señores, non é por casualidade nacer galego, señores, é para sentirse importante. Nacer galego, señores, non é por casualidade nacer galego, señores, é para sentirse importante. Arriba Galicia. Eso para. Galicia, que grande eres, montañas, valles e montes, esos ríos, esas fontes, escritoras, escritores. Galicia, que hermosa eres, canto brilla o sol nos montes, sempre buscando horizontes, nunca puides salir dela. Nacer galego, señores, non é por casualidade, nacer galego, señores, é para sentirse importante. Nacer galega, señoras, é como a Virxe do Carmen, que ven deste paraíso, que aquí non quere marcharse. Nacer galego, señores, non é por casualidade, nacer galego, señores, é para sentirse importante. Nacer galego, señoras, é como a Virxe do Carmen, que vendo este paraíso e aquí non quere marcharse, que vendo este paraíso e aquí non quere marcharse. Bueno, gracias. Entonces, A mandar, que eu quiero mandar. es otro corrido para bailar. Ahí digo, fue para bailar. En Galicia temos todo, do mellor que hai neste mundo. Boas verzamos repolos, boas mozas e bos mozos, boas patacas da terra, boa carne do cortello e as mellores orquestras e bon viño do Ribeiro. Que máis queremos galegos, bon pescado e bon marisco e bon cocido de grelos, con cun casteliño tinto. Así estamos os galegos, fortes como bois de posto, que a nada lle temos medo, somos duros como crollos. Galicia, que grande! En Galicia nacín eu e con orgullo lle canto, de aquí nunca marcharei, si non é pro Campo Santo. En Galicia nacín eu son forte como un cabalo, cantas mozas conquistei nos montes liras e prados. Con pescado e bon marisco e bon cocido de grelos, con cun castelillo tinto. Así estamos os galegos, fortes como bois de posto, que a nada lle temos medo, somos duros como crollos. Eso é! Queremos galegos, bon pescado e bon marisco e bon cocido de grelos, con cun casteliño tinto. Así estamos os galegos,
como bois de mosco, que a nada lle temos medo. Somos duros como trollos, que a nada lle temos medo. Somos duros como trollos. ¡Ay, qué bonita! ¡Arriba de mí! La conocí una tarde en la ciudad de Perú, un 21 de enero, año 2022. Con su bonita sonrisa, mi corazón cautivó. Ella se miró en mis ojos y también se enamoró. Se llama Emi, rubia y hermosa, su simpatía me enamoró. Nunca pensamos en otra cosa, solo en volver a vernos los dos. Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho humor. Vivimos juntos y a todas horas, florece siempre más nuestro amor. ¡Así vamos! ¡Qué bonita, la rutina! La conocí una tarde y brillaba mucho el sol. Era su cara bonita la que a mí me iluminó. Perdí la noción del tiempo, las horas fueron pasando, pensando en volver a vernos y olvidar nuestro pasado. Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho humor. Vivimos juntos a todas horas, florece siempre más nuestro amor. Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho amor. Vivimos juntos y a todas horas, florece siempre más nuestro amor. ¡Arriba! Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho humor. Nunca pensamos en otra cosa, solo en volver a vernos los dos. Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho humor. Vivimos juntos y a todas horas, florece siempre más nuestro amor. Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho amor. Perdimos en otra cosa, solo volver a vernos los dos. Se llama Emi, rubia y hermosa, guapa, sencilla y con mucho amor. Vivimos juntos y a todas horas, florece siempre más nuestro amor. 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 Esta es la historia. Muchísimas gracias. Pues, entonces vamos a dar o turno a estes artistas que ven aquí do noso concello. Mestura de Nete tiveron a ben estar aquí facendo acto de presencia con este día que nos tocou. Pero bueno, é moito de agradecer. Agradecer tamén, que se me pasou antes, sabes que é un pouco complexo acordarse de todo. Temos aquí o noso ex-presidente do Parlamento, José María García, parte da corporación, concelleiros e demais. Non quero esquecerme de naide, que se den todos por saludados. O agradecemento é de corazón. Por lo tanto, moitísimas gracias. Despois terán un libro, como dicía antes, e lles firmaremos, e máis habrá os pinchos que non estaban no programa, pero bueno,
xa que chovía, claro, vamos tomar un... Non sei se podemos dicir un viño, pero sí, é un viño. Un viño.